Que tal, como están? Benvidos. O Santiago Futsal volta mañá a competición no multiusos de Sar. Volta a Liga despois dun parón de prácticamente un mes por mor da disputa do europeo. Santi Valladares comentounos esta mañá en rolda de prensa como está o equipo despois deste parón e como ve o rival, o Jumilla. Después del parón es un peligro, porque no sabes tú, hombre, sí, tú no denotas que los jugadores quieren, lo que quieren los jugadores es jugar, y jugar competición, con público, con eso es lo que realmente motiva a un jugador, ¿no? Y a todos en general, los jugadores sobre todo mucho más. Los parones no sabes bien, a veces te vienen mal, a veces te vienen bien. Yo creo que a nosotros nos vinieron bien, porque realmente llegábamos ya con las pilas bastante descargadas, ¿no? Jumi es un equipo que se trabaja muy bien durante los 40 minutos. Bien es cierto que nosotros allí habíamos perdido 3-1, pero fue nuestro peor partido fuera de casa. Y quiero recordar que nuestro peor partido fuera de casa, con creces, llegamos a los últimos 4 minutos finales perdiendo solamente 1-0. Y con portero mejor pudimos empatar. Lo que pasa es que con portero mejor a veces puedes empatar y a veces te pueden ampliar el. Es decir, jugando mal, estando mal, llegando portero mejor solo íbamos perdiendo 1-0, ¿no? E deixamos o fútbol sala porque agora imos falar de fútbol e ademais de fútbol feminino, concretamente da SD Billestro. Xe teño aquí na mesa, que por certo cambiamos de mesa para acoller a dous convidados. Por un lado teño a Vicen Outeiro, que é xogadora da SD Billestro. Vicen, que tal? Benvida. Moitas gracias. Moi boas. E tamén nos acompaña o segundo adestrador deste equipo feminino do Billestro, José Varela, que tal? Benvido. Boas tardes. E ademais hai que dicir que esta é unha mesa repetida. Repetimos aquí da temporada pasada, e iso quere dicir que repetides título, campeonas da Liga Galega, do seu grupo da Liga Galega, así que como se sente unha cando xa revalida título? Moi ben, moi ben. Ademais, este ano creo que nos costou un poquinho máis, foi máis difícil que o ano pasado, e saboríase moito mellor. O sea, xa, houve celebración total, non? Sí, estivemos aí con un pouco de champán nos vestiarios e depois fomos todos cear, comer, tomar algo por aí nun bar que nos patrocina, todos contentos. Moi ben. E o adestrador, que ten que dicir a isto de seguir un ano máis sumando ese título? Dúas veces consecutivas. Nada, é repetido xa, pero bueno, quedan moitas cousas aparte do título ese. Ainda nos queda ese pico de ascenso, que é o que esperamos facer. Despois por o resto, alegría, pero bueno, tampouco se alegraron moito, é como no. Se ganaron un partido máis, acabaron un pouquiño de sidra, un pouquiño de tal, e fora, tomamos algo por aí nun bariño e tal, pero non foi fora do normal, unha alegría contenida, como que en ti, non? É que como xa o viviron o ano pasado, pois xa están máis... É que é importante ben despois, entón estamos aí xa mentalizados pa duro. Estás concentradas nesa fase de ascenso, que sería fase de ascenso a Segunda Nacional, que se di pronto, pero costa, xa é unha categoría de nivel. Claro que sí, claro que é unha categoría de nivel. Moita xente, xa falando do femenino, eso non é nada, pero sí que é moito. Para rapazes e para todos é moito. É unha categoría que se tens que facer viaxes largos, que xa tens que pelear máis por conseguir algo, que son moi bons equipos os que hai por aí adiante, e depois que che dá... Neste momento o Billestro e por aí adiante, pois, oye, marca Billestro, eso é algo fora do normal, non? Aquí en Santiago, a non ser que fora o Compostela, que xa está, pero Billestro, onde é Billestro? Pois é Santiago tamén. Porque dís Segunda Nacional, pero como falamos de fútbol feminino, claro. Parece que non é o mesmo, pero realmente se faláramos de fútbol masculino, todo o mundo estaría dicindo, vaya éxito, non? Sí, sí, non sei sí. Se vos atopades moitas veces con esa situación, de que parece que non se valora tanto sí, o que se consegue. Sí, pero tamén nos medios de comunicación e todo, non, o fútbol femenino é un pouco moi diferente do masculino, menos valorado, pero bueno, a nos fan non ser igual de ilusión que a eles, así que nos disfrutamos igual. Decíasme que estades concentradísimas nesa fase de ascenso, porque xa se xogou na temporada pasada, non foi tan ben como quixerades, así que non sei se tedes aí unha espiniña. Sí, de feito este ano creo que preparamos, máis que preparar a Liga, preparamos a Liga de Ascenso, creo que vamos moito mellor. Foi nos máis duro tamén sacar este campeonato. Vamos con outra experiencia, con máis, pola mesma ilusión que ano pasado, e non podemos fallar, que non podemos fallar, non cometer os mesmos erros que cometemos ano pasado, intentar ir a por todas. Pois xa que o objetivo este ano é conseguilo, non só participar. Sí. Ano pasado foi un pouco, fomos máis novatos, este ano queremos conseguilo. A ver se somos capaces, claro, que é difícil. Bueno, xa nos desvela aquí, Vicen, que o objetivo de principio de temporada era ir a esa fase. Sí, xa nos dixo o Presi que había que ir a por ela. Xa o ano pasado estuvemos a piquiño, por nada non ascendemos.
Tamén non íbamos tan ben preparados, íbamos moi verdes. Tiñamos outro tipo de xuego, era todo, como che comentaba antes, todo para arriba, todo marcar goles, de feito, mirabas os goles que marcábamos, 7-8, 7-8 tal. Este ano marcamos menos, pero estamos máis maduros, estamos tocando máis o balón, que en femenino é raro que vexas máis de 10 pases seguidos, nos aguantamos o balón, e vamos máis maduros, os fallos que cometemos o ano pasado, penso que non nos vamos a cometer. Ahora, os outros equipos tamén xogan, entendes? Tamén xogan, por moito que tal, salche un equipo bo. Temos aí o Orzán, por exemplo, neste lado, que é un equipazo que nos ganou en Coruña, primeiro partido, o Val tamén, que é un equipo moi duro na súa casa, o Milagrosa, por exemplo, que este ano, bueno, non está na liga na fase de ascenso, pero empezou este ano nesta categoría, é un equipo moi forte tamén. Entonces sempre te topas con un que che vai a dar, sabes? Entonces, ese é o que temos que evitar. Cando veña un así, pois aguantar o partido e xogar como temos que xogar, maduras como están agora as rapazas. Pois tendo en conta que comezastes con ese obxectivo de gañar a liga ou polo menos de metervos na fase de ascenso, non sei como foi todo o transcurso da competición. Había unha certa presión, porque non era, bueno, como salga, non, era queremos conseguir isto. Non, a nos xa dixernos, bueno, vamos preparalo, empezamos un pouco máis frouxas, e xa nos iban dicindo os entrenadores que nada, que tiñamos que así non ascendemos, así non ascendemos, tal. Moito pensando na Liga Ascensa, non? Que tiñamos que mellorar o xogo, que tiñamos que mellorar a actitude, a intensidade e todo. Entón, bueno, fomos a máis, e creo que agora estamos nun nivel que, bueno, xa estamos para competir ben, cos equipos fortes. Ademais que vos sobrou un partido de Liga. Sí, ainda quedaba unha xornada, pero... Sí, en teoría dependíamos de nos mesmos, ganando todos os partidos para gañar en Boiro, que era o último partido que para esta semana. Pero bueno, houve aí eu creo que inesperada derrota do Orzán, e que fixo que pudiéramos celebrar o título no noso campo con nosa xente, que bueno, é máis bonita, claro. Mellor, non? Sí, moito mellor. Estaba xa un pouco así preparada, e bueno, a ver se malo será que hoxe non se celebre. No, bueno, valíanos o empate, entonces iso sempre axuda un pouco a estar máis tranquilos. Depois temos en conta que na nosa casa levamos 2 anos sen perder, entonces a ver, tiñamos que ganar sí ou sí, non nos quedaba outra. Tedes un fortín logo en Villesto. Sí, hai un fortín. Ahora que completalo un pouco ca saídas, que o ano pasado, por exemplo, as 2 primeiras saídas fallamos, perdimos e ali nos foi a Liga de Ascenso. Este ano, vamos, a ver se non fallamos. Bueno, pois a ver se o adestrador tamén está de acordo con iso, que hai que afondar nos partidos de fora da casa. Sí, sí, eso é verdade. Xa, o que dixo ela o ano pasado, bueno, a temporada pasada fomos para a fase de ascenso, 2 primeiros perdémolos, incluso estando ganando nun deles, íbamos ganando tal, e ao final levaronlo. Neses campos da fora, sí, anos máis difícil ganar, xogar como xogamos na casa. E o mellor o campo é o mismo de grande, é o mismo todo, pero é non máis difícil. Pero bueno, volvo de antes, eu penso que este ano debíamos non levar de calle, xa te digo, que hai moi bons equipos e tal, pero que vamos de outra maneira, e si penso que o vamos conseguir. Ora, partido a partido, que sempre lle digo, partido a partido, que sempre, este partido está chupado, non, partido a partido. E se ganamos 1 ou 2 fora da casa, ganamos os da casa, eu penso que non debíamos ter problema, penso. Pero que ten ese campo de Villestro, entón, para que estedes tan seguros nel? É o campo que entrenar sempre, que estar sempre, un campo grande, o que nos fai falta é campo grande, a nos meternos como, por exemplo, o campo do Val, que é un campo pequeniño, danos moito traballo ese campo, non sabemos xogar como nos xogamos, sabes? E atrás tuvemos un partido con eles, non ganamos xogando como nos sabemos, a veces damos ganado xogando como eles xogan. E a pouco máis resulta que ao final empatamos, non? Pero a nosos campos pequenos fanos daño, a verdade é que sí. Pois hai que traballar, traballar seriamente para esa fase, e non sei como van os adestramentos. Contádeme canto adestrades, cantos días, como os organizades un pouco. 2 días a semana, luns e venres, que son as horas que nos dan o concello, a nos, para o femenino, hora e media, sempre pola noite, de 9:30 a 11:00. Nada, os luns métenos moito un pouco máis físico e despois obviamente un pouco máis de táctica e un pouco de todo. Ou seja, que hai un momento do adestramento que están un pouco enfadadas, non? Que é un momento este cando non se toca balón que non gusta tanto. A temporada pasada había máis físico, dicen sabio que había... No, anterior, perdón. Sí, había moito máis físico. Ali un día a semana era físico fijo. Este ano, como estamos preparando máis toque de balón máis tal, hai menos. Ora sí, cando me ven salir para fora, que non salen os balóns, que salen vallas, que salen chinchetas, que salen tal, xa están todas temblando. Ui, oxe, mañá non vamos poder andar e tal. Pero non, fano ben. Sale algún, bueno, sempre, protesta aí, que non podo máis, que tal e que cual.
pero todas o fan ben. Todas, ao final fano, a que pode máis, a que pode menos, pero ao final fano. Son serias, non? Sí, bueno, hai de todo, son serias. Nos entrenamientos hai bo ambiente, non? Non hai problemas, o sea, nos entrenamientos, que depois sempre hai problemas. A min que veña un entrenador e me diga, eu no meu equipo non teño ningún problema, esa é mentira. Como en todas partes, en todas as casas. Esa é mentira, en todos os sitios hai problemas, cada unha por unha cousa e por outra. É máis que as rapazas que, cando teñen un problema, non xo notas, entende? Non xo notas. Dicen que estás mirando así con cara de, no, que estás dicindo? No. Cando teñen un problema, non xo notas, empezas a tal, cando se empezan a distanciar un pouco, a ver que pasa aquí, entendes? É máis difícil, non é difícil, é distinto, con rapaces, por exemplo, sabes? Hai que ter moita man. Bueno, y... porque somos especiais. Pero bueno, os adestramentos levadeiros, quero dicir, con seriedade de que non ides a pasar o tempo. Ides a adestrar en serio para prepararvos ben. Sí, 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 además a todas nos gustan de adestrar, entonces non hai problema. Vamos con ganas sempre. Teño razón nisto que estábamos comentando de que con balón gusta máis o adestramento. Ah, sí, ¿no? Sí, sí, sin dúbida. É máis ameno, máis divertido, hombre. Ao fin e ao cabo que che gusta é o balón. Pero bueno, o físico sabemos que é necesario, que temos que facelo, porque hai as unhas partes temos que aí que gañar moitos puntos. Vai haber aumento de adestramentos ou algo que se vai engadir para preparar esa fase de ascenso ou xa quedan as cousas así como están? No, de momento quedan así, se non caso de ascender, pois habría que pedir máis días de adestramento. Pero de momento quedan así porque nos chega. Ademais, as rapazas non sempre poden vir todas, entendes? Tamén teñen vida fora do fútbol. Xa bastante fan, sabe? Que teñen ven... que tela, porque por senón... Venxe algunha de Coruña, outras de Órdenes, xa bastante fan, non? Pero de momento vai seguir todo igual. Despois, pa temporada que ven, se ascendemos, pois, ao mellor hai que cambiar algo. A mellor vai haber que adestrar un día máis ou pedir algo unhas horas máis. Porque... Bueno, ainda hai que ascender, eh? Non, non, sí, estou xo dicindo, partido a partido, ainda hai que ascender, pero digo en caso de... Sí. Senón, vai seguir todo habría igual. Habría que, ao mellor, profesionalizar un pouquiño máis, por decirlo de alguna forma, o equipo... Non, supoño que, bueno, máis cartos, obviamente, porque son, pero bueno, neste está traballando xa directiva, e despois, simplemente, a nivel deportivo, supoño que máis adestramentos, porque o nivel é maior, o físico é maior, e todo. Entonces, sí que máis adestramentos e máis horas, pero despois, pro demais, máis ou menos, o fútbol é o mesmo. O da directiva, hai que falar co presidente, porque un, vendo como está o panorama hoxendía de equipos grandes, por dicirlo de alguna forma, que o están pasando moi mal, un pensa, si sí, o Billestro pode ascender á Segunda Nacional, pero iso vai implicar viaxes a outras comunidades, e non sei se, supoño que na directiva xa estarán facendo cálculos, a ver se se pode levar a cabo e todas estas... Sí, bueno, eu sei, constame que o ano pasado sí que estiveron loitando por, en caso de ascender, telo preparado, non? Depois, se ao final non se podía, pois non se podía, sabíamos que o traballo estaba feito. Ou polo menos intentaron este ano, creo que están no mesmo, na mesma liña. Entón, bueno, objetivo ascender, nos imos intentar ascender, se podemos, e hai cartos, pois guai, se non se pode, pois mira, sabemos que loitaron por nós igual. Non... Problemas económicos, no sí. Deportivo vos e desde deixar... Nos imos intentar que quedar aí no máis alto, pois a ver que pasa. Bueno, gallá que se xunte todo, éxito deportivo, éxito económico, e que significaría, que me diríades, se vos pregunto, que significa para un club como o Billestro, un club humilde, e ter un equipo nesta categoría, que, como dicimos, é unha categoría de nivel, xa. Sí, home, non sei, a min, personalmente, a min, Dios mío, mira, ti onde puxemos este equipo, pero pa directiva do Billestro, pa presidente, eso, se che dixen antes, levar o nome de Billestro por aí por fora, jolín, que é un pueblo de nada, sabes, pois, eso, ten que ser moi grande, moi orgulloso, moi tal, quitando de como fagas despois na categoría, non? Pero, en principio, estar aí un ano, eso ten que ser... Bueno, é que como se ti te conocen no Madrid, por exemplo, vas a mostrar, mira, está, entendes, non? Pois este Billestro de Santiago, tal, sabes? Pois sí, que significaría moitísimo. E para ti, dicen que ademais levas un montón de anos xogando fútbol, eres futboleira así de sempre, que significaría conseguir algo así co Billestro, que é un equipo que ao mellor non se esperaba que pudera estar aí. Para mí sería o todo, a mí o nivel sempre estive nun nivel baixo de futsal, leco local e cosas así. Para mí un título xa é o máximo. É unha liga de ascenso xa nacional, xa, vamos, é algo que eu, por exemplo, personalmente non podría pensar que pudera estar aí, non gritando por isto. Sei que para o Billestro é algo tamén moi importante, porque somos un club humilde.
vai quedar aí na historia do club. Bueno, polo menos que cando repasemos así, cando sexamos vellos, pois nos acordemos dese momento, que ademais, Vicen, non sei se xa estás pensando en colgar as botas ou ainda che quedan máis anos de fútbol, porque sempre me dís o mismo, este ano vou a acabar, pero sempre te saí o gusanillo de seguir, este non? Ano creo que xa colgas botas, decidino xa. Sí? Creo bueno, que xa cumplín aí, aí 34 anos, xa veñen fortes de abaixo, temos dúas infantis aí a punto de estar con nós xa, bueno, creo que xa, vai sendo hora xa. Bueno, pero igual fichante para o corpo técnico ou algo, non sei. O que sí me gustaría é seguir adestrando, co equipo, se os adestradores me deixan, sí, adestrando sí, pero sen ficha xa, en plan, máis, sen tanto compromiso, sen tanto... Sí. Hai que deixar paso, entón. A... Sí, sí, a xuventú. Pero votar non a queredes votar, non? Non, non, que va, vos que siga o tempo que quirei. De feito, se che, hai moitas, hai dúas ou tres rapaces ali entrenando con nós, que viñeron a verse a probar e tal, e bueno, andan aí, aí, aí e tal, e non teñen ficha, pero siguen vindo, tan contentos, siguen vindo entrenando, oye, quen sabe o día de mañán, sí, se pode... poden entrar un equipo. Pero se che dixo, dicen, bueno, temos dúas infantiles aí bastante boas que xa están pidindo paso. Paso. Bueno, pois rematamos aquí, graciñas aos dous, a nosa noraboa por ese éxito xa conseguido, se veñen máis, pois mellor, xa vos daría noraboa máis adiante. Graciñas aos dous. A ti. E nos vémonos mañá noutro programa de deportes. Graciñas por atendernos.